Boa tarde, damos inicio entón a este acto de lanzamento da tradución do Claudio Retrato do colonizado, cuxo autor é o franco-tunisino Albert Memmi. En primeiro lugar vou facer unha pequena síntese da traxectoria vital e profesional do tradutor, do Claudio López Garrido, e a seguir introduzo o que é o significado desta obra. Bon, Claudio López Garrido nasceu en 1948 en Vigo e é economista e político. Foi pesquisador do Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo e subdirector xeral de Formación e Transferencia Tecnolóxicas da Consellaría do Medio Rural do Goberno Galego entre 2005 e 2009. Autor de Estrutura Produtiva da Agricultura na Montaña de Lugo, publicado no ano 1987, e A Eficiencia Técnica das Exploracións Leiteiras na Comarca Interior da Provincia da Coruña, Influencia da Concentración Parcelaria, do ano 2003. Foi destacado militante do Partido Socialista Galego, PSG. Nas eleicións galegas de 1981 foi eleito deputado pola coaligación Bloco Nacional Popular Galego, PSG, e expulso con máis dous compañeiros por se recusar a acatar formalmente, prometer, a Constitución Española, o que, independentemente da avaliación que hoxe fixermos da correspondente rendibilidade política, constituiu un acto de verdadeira coherencia ideolóxica e de compromiso coa emancipación política, cultural e lingüística do país, ben como un berrante testemunho do marcado carácter antidemocrático do sistema político español. O amigo Claudio vai nos a presentar aquí a tradución para galego que acaba de publicar nas edicións Laiovento de dous ensaios fundamentais do franco-tunisino Albert Memmi, publicados pola primeira vez en 1957. Son o Retrato do colonizado e o Retrato do colonizador. Sobre o conteúdo e significación destes textos e sobre a súa experiencia como traductor disertará a seguir en profundidade, naturalmente, o conferencista, mais como introdución podo asinalar que esta obra de Memmi explora e descreve os efeitos psicolóxicos do colonialismo sobre a persoa colonizada e sobre o colonizador, e que ao disecar as mentes tanto do opresor como do oprimido, Memmi revela verdades respeitantes á situación colonial e á luita anticolonial que son hoxe tan relevantes como eran hai 6 decenios. De facto, o tradutor, de maneira moito oportuna, inclui nesta versión galega un posfacio da súa labra en que evoca a actualidade e as ligazóns galegas da mensaxe anticolonial de Memmi, o que fica aínda máis patente coa intelixente utilización na capa do libro dunha fotografía da barraxen de unha central hidroeléctrica. Bon, sen máis dilazón, entón cedo a palabra ao tradutor, o Claudio López Garrido. Bueno, gracias. De todas maneiras, o de político no sentido aristotélico do termo, como son politicón, no sentido profesional, como dixeches, político e economista. Bueno, eu quero darvos as gracias tanto aos donos da librería por ter facilitado a presentación deste libro, como aos asistentes, non? Xa sei que hoxe coincidían outros actos, e que realmente as presentacións dos libros hoxe, digamos, non son, digamos, de gran interese, non? Dicían que antes, cando presentaban unha novedade, Mario Vargas Llosa enchía os locais, non? Hoxe, só cando vai acompañado da señora Presley, de Isabel Presley, senón, tampouco enche, non? Pero, bueno, o libro este que tiven eu, digamos, a oportunidade de traducir, que foi a iniciativa da editorial Laiovento, pois é un clásico, é un libro de referencia, un libro que non necesitaría presentación, e, de feito, pois, creo que moitos dos presentes xa o coñecen, non? Pero é un libro que sigue tendo en gran parte vixencia, aínda que as condicións mudaron moito, sobre todo a nivel mundial. A fama deste libro, a parte, digamos, das circunstancias nas que foi redixido, non? Porque prácticamente terminou a súa redacción Memmi
coa independencia de Túnez. El despois marchou para Francia, donde se estableceu e donde fixo xa toda a súa carreira académica. El antes era profesor en Túnez, mas coa independencia, pois, el non fixo como Fran Fanon, que como militante do Frente de Liberación Nacional de Arxelia, mantivose en Arxelia e morreu, ainda que morreu de enfermedade, pero continuou. Non foi o caso de Memmi, que entre os retratos, porque el disecciona tanto no caso do colonizador como do colonizado, eses dos retratos que el contrapón, varios tipos de colonizado. E hai un que é o colonizado de esquerdas, ou tamén o tránsfuga, que coincide moito coa súa figura, non? El di que no momento en que o colonizador de esquerdas non pode superar a contradición entre as reivindicacións do povo colonizado e aquilo que el defende, que realmente moitas veces está en contradición, e así pasa, digamos que no caso de Arxelia foi a utilización da loita armada, digamos, dunha forma indiscriminada, o que levou pois, a moita xente da esquerda pois, a ser algo críticos. De todas maneiras, a lectura deste libro, eu o lera pois, nos anos 70, que foi cando se publicou, porque a primeira edición en español foi a de Cuadernos para o Diálogo. Houbo outras, pero xa non foron no Estado español, foron todas latinoamericanas. A portuguesa non saiu do pelo até despois da Revolución dos Cravos, non? Porque, digamos que era unha potencia colonial Portugal, e este foi un libro perseguido, foi un libro requisado polas policías coloniais, e foi un libro no que se sentiu identificada moita xente no mundo, digamos, xente que formaba parte de nacións sen Estado, non? Eu recordo que para min foi unha sorpresa, porque cando eu lín este libro eu pensaba encontrar algo parecido ao que era Os Condenados da Terra de Fran Fanon, que é un libro máis político, que ten unha análise marxista, aínda que posiblemente como estrutura de libro pois sexa un pouco caótica, porque ten apartados moi distintos. A última parte pois é prácticamente son análises dun psiquiatra, non? Con a xente que foi torturada en Arxelia. Hai outras, a parte inicial, sobre todo no capítulo segundo, pois, que foi o máis criticado, no que, de alguma maneira, defende a utilización da violencia por parte dos colonizados. En Europa, a importancia sacada deste libro que coincide coa Guerra de Arxelia, e a Guerra de Arxelia é un dos acontecimentos que máis influiu nos nacionalismos de toda Europa. En primeiro lugar, porque Arxelia non era unha colonia máis, non? Arxelia era unha provincia, era un departamento francés. Aínda que inicialmente se pensaba, digamos que as estimacións era que prácticamente os arxelinos creerían seguir sendo franceses pola evolución dos acontecimentos, sobre todo o que foi a Cuarta República Francesa, que despois a causa da Guerra de Arxelia desembocou na Quinta, pois abriu un foxo dentro do que foi a propia esquerda europea.
Dice que o Frente de Liberación Nacional de Arxelia, nun principio, ainda que contaba co apoio de Nasser, de todo o panarabismo, non eran igual máis de 400 militantes, e ao final pois, acabou pois, levantando a todo un país. Pero isto se dá tamén nun período en que entra en crise a esquerda europea, porque a intervención en Arxelia que se dá no ano 56 coincide coa invasión de Hungría, que é precisamente un dos momentos en que Camus adopta unha postura crítica con respecto ao Partido Comunista francés. Hai que ter en conta que, así como o Partido Socialista francés sempre foi un partido imperialista e defendeu a presencia de Francia en Arxelia, e máis encabezou a represión dunha forma brutal, como foron, digamos, a famosa represión de Sétif, unha cidade na que, por feito de sacar unha bandeira independentista, acabou nunha masacre de máis de 40.000 persoas, non? E curiosamente, digamos, aí a esquerda non tuvo unha postura clara, non? De feito, o Partido Comunista de Arxelia, que en realidad era unha sección do Partido Comunista francés, acaba escindíndose, acabase creando un Partido Comunista de Arxelia, e cando son xuzgados os militantes do Partido Comunista de Arxelia, que eran previamente militantes do Partido Comunista francés, pola súa integración no FLN, digamos, a súa participación nalgún atentado, o Partido Comunista francés proíbe aos seus abogados a defensa desos antigos militantes. Eso sabemos que despois aquí tamén pasou no 75, cando foi do FRAP, que adoptou o Partido Comunista Español a mesma atitude. Neste período, digamos, a crise que se abre co manifesto dos 120 é o enfrentamento final entre Sartre, que é o prologador deste libro, digamos que é un prólogo extraordinario que escribe Sartre. Penso que é o prólogo que quixera todo autor para o seu libro, e iso que este foi un libro moi ben prologado sempre, porque a versión inglesa foi prologada por Navin Gordimer, que foi premio a sudafricana, que foi premio Nobel de literatura, pero non hai punto de comparación entre o prólogo de Sartre e o de Navin Gordimer. Digamos que, neste período, esa crise que se abre acaba realmente, digamos, coa crise que no ano 68 pois xa abranxe a todo o Partido Comunista, os partidos comunistas europeos, que é realmente coa invasión de Checoslovaquia, e o que daría despois pé ao eurocomunismo, e a aparición, digamos, de esquerdas nacionalistas na maior parte dos países europeos. O caso de, a propia aparición desta no Estado español, en Euskadi, igual non se explicaría fora deste proceso. Hoxe intentase explicar de outra maneira, esquecendo todo o que había detrás da aparición desas forzas en moitos países. Por iso, digamos que este libro foi un libro que foi leído, digamos que en todas as células dos partidos nacionalistas naquela época. Era un libro tamén recomendado incluso nas facultades económicas, como era en Santiago. Hoxe, digamos que non se recomenda xa ningún libro, porque parece ser, segundo algúns profesores,
non se pode recomendar algo que non van facer, e as lecturas, digamos, desapareceron. Pero na lectura do libro, unha das cousas que a min me provocou, digamos, ten un efecto proustián, foi pois rememorar todos estes acontecimentos pois que eu vivín e que viviu toda a miña xeneración ao longo destos anos, non? Nese sentido, a min me parece que hai vixencia nalgúnas cousas. É certo que hoxe non hai un sistema colonial, porque non hai, digamos, unha administración colonial, pero iso non significa que non exista colonialismo. De feito, hoxe as escolas de socioloxía latinoamericanas que estudan o colonialismo xa non falan de, falan de colonialidades, non falan de colonialismos, porque, en fin, non se pode dicir que Porto Rico sea unha colonia, ou si o é, pero incluso no noso caso, dentro de unha integración como é a europea, a perda de soberanía dos estados, pero non para a creación dun estado sustituto a nivel europeo, que esa, digamos, é a gran trampa, porque en realidad isto foi realmente creado, me refiro á Unión Europea, como mecanismo de desmantelamento dos estados europeos, non? E hoxe, digamos, que o Estado español pois, non é máis que un protectorado político da Alemania, non? Iso lévanos pois, a repensar moitas das cuestións que hoxe nos afectan, non? Porque, digamos que os aspectos que realmente desapareceron, como podía ser a escola bilingüe tal como se coñeceu nos países coloniais e no noso, pois, foi moi parecida, aínda que hoxe sexa ignorado, non? Eu, no ano 2005, nunha viaxe por Senegal, tive a oportunidade de fotografar unha cabeza de vaca nunha escola. E preguntei que era chamáballe le symbole, el símbolo. Esta cabeza de vaca, pois, esa calavera se coloca ao neno que pronuncia unha palabra no seu idioma. Foi a forma de introducir o francés en África, pero eso tamén se utilizou en Bretaña. De feito, en Bretaña, ese castigo se coñece con unha palabra como oxo, que significa cabeza de vaca, non? E o neno que escoita outro dicir unha palabra no seu idioma, colócalle a cabeza, esa calavera de vaca, a ese compañeiro. O sea, o convierte nun delator. A cabeza de vaca vai rotando e ao final do día, o último que queda coa cabeza é castigado. Se hai solidaridade entre eles, esconden a cabeza, castígase a toda clase, non? Este procedimento, que xa digo que se utilizou no século XIX en Francia, e así se utilizou para a eliminación prácticamente do occitano e do bretón, tamén se utilizou aquí. E hai un libro de Anselmo Andrade, que foi ministro portugués de Economía. El visita o Estado español pois, a principios do século XX, cando xa está prácticamente acabada casi toda a rede ferroviaria. Nun dos seus capítulos, el explica como se utiliza un anel co mismo propósito que se utilizaba a cabeza de vaca. Eso el o sitúa en Euskal Herria e en Navarra, non? Os nenos que falan en euskera, pois se coloca o anel e eso vai pasando. É o mesmo procedimento, que pasa que en vez de ser eso, unha calavera é unha argolla, un anel. A min sorprendeu-me saber que, ao ler as memorias de Estraviz, que el sufriu eso mismo no mosteiro do Seira,
pois na época dos anos 50, pero aí xa non era un anel, era o que chaman unha perra chica. Entón, o neno que falaba en galego se lle daba esa perra chica e iso iba pasando. Quero dicir que ese foi un procedimento común para erradicar as linguas maternas, as linguas nacionais en toda Europa, non? Incluso aquí, ainda que moitas veces, hoxe, pois para moitos rapaces, pois o español chega a ser casi un idioma tan galego como o galego, non? Por, digamos, ignorancia da nosa historia, que ese é un dos rasgos que Memmi claramente define no seu libro como no proceso de colonización conduce a amnesia cultural, é dicir, a desaparición de todas as referencias históricas, e neso é fundamental tamén a desaparición da lingua. É unha escola que se superpón, non? É unha escola que non integra ao neno na súa sociedade, senón que establece xa esa dualidade definitivamente na súa vida, que é a francesa e a do colonizado. Todo este proceso que hoxe casi pois é historia, pero é ademais descoñecido, pois eu penso que si é importante que se faga coñecer de novo, que a historia ocurriu na medida en que nós non somos donos da nosa historia, estamos mortos como pobo, non? E iso, digamos, que neste proceso de globalización, que non é internacionalización, senón todo o contrario, basease precisamente pois na homoxenización, na eliminación de toda cultura que non sexa a dominante. Como traductor do libro, si quixera facer algunhas observacións, porque sei que algúns o leron en español, eu tamén o lera, pero cando fixen a traducción paseime non só na versión española de Cuadernos para o Diálogo, senón nas outras que aínda permanecen por aí. Son todas xa piratas, porque o libro está descatalogado tanto en español como en portugués. Aquí, pois, tardou 50 anos en traducirse, porque se cumplen 50 anos agora da primeira edición como libro, non como ensaios, porque o libro, os dous ensaios, o Retrato do colonizado e o Retrato do colonizador, foron publicados previamente na revista Esprit e na revista Letán Moderna. Pero eu, cando empecé a revisar, observei cousas que un nunca imagina, porque está acostumbrado a dar por válidas as traduccións que ten nas mans, non? A primeira cousa que me sorprendeu era a desaparición de algúns parágrafos, non? Hai algún deles que foi suprimido polo propio autor, como pueden comprobar posteriormente, e así o indico nunha nota de páxina, que fai referencia á participación dos xudeus nas barricadas, na batalla de Argel, ombro a ombro cos franceses frente aos arxelinos, por razóns que non sei, eu supoño porque despois vendo a traxectoria de Memmi, porque o Memmi deste libro non é o Memmi da actualidade, acaba de cumplir 96 anos o mes de decembro, pero el foi modificando moito a súa posición con respecto ao que son os problemas do colonialismo. De feito, se entrades en Rebelión, encontraredes moitísimas críticas, sobre todo aos últimos libros. O último libro xa de ser de 2004, así xa con 80 e tantos anos, non? Tamén hai algunha corrección, porque son grallas demasiado gordas, como para que apareza libanés e yemenita, que a expresión que aparece
na edición de 1985, que foi a que se utilizou para a traducción deste libro. E realmente que o propio Memmi, digamos, dase conta de que a identidade nacional libanesa é moi conflictiva, é moi problemática, é moi difícil de definir, entón busca e sustituye a palabra por yemenita. Pero hai outras desaparicións de parágrafos, sobre todo na edición portuguesa, que me sorprenderon, porque, bueno, xa non é unha cousa nin de censura, ni autocensura, porque son parágrafos importantes, incluso que van en cursiva, intentando explicarme como pudo ter acontecido iso, cheguei á conclusión de que, porque están ao final dun capítulo, que tal como se facían as traduccións antes, porque seguramente era a mao e despois se pasaba a máquina, esa era a parte final, e debeuse perder esa folla, e entonces o libro foi publicado sin esa parte, non? Despois, no que se refire á propia traducción, claro, as traduccións teñen varios problemas. Cando se trata dunha lingua que está nun tronco común, como son as linguas romances, na miña opinión, débese procurar manter a cadencia, o ritmo, a sonoridade da lingua original. Eso é posible, digamos, incluso no galego préstase bastante ben. E iso notase cando se lé en voz alta, non? Sobre todo o prólogo que fai Memmi despois ao seu propio libro, xa despois das primeiras edicións, é realmente un gran discurso. Memmi é un gran tribuno, é un gran orador. Nos traductores, bueno, eu, digamos que aí o que lle chaman a creatividade, a traducción creativa, non? Entendo cando os troncos lingüísticos son moi distintos, non? Por exemplo, no caso alemán, Carlos coñece ben, ou no propio inglés, ou digamos ao ruso, porque até hai pouco nós todas as versións que liamos dos clásicos rusos límolas a través do francés. Non había aquí traductores de ruso, entón traducíanse, collía esa traducción francesa e se traducía, non? Por iso, cando hoxe se len o mesmo libro, que eu recordo, por exemplo, en algúns libros que lín de pequeno, eu volvín a ler agora, as traduccións son moi distintas, porque hoxe incluso hai muitísimo máis cuidado. Entón, cando hai algunha dúbida, e aquí, pois, en toda traducción sempre as hai, porque o autor fai xogos de palabras. No caso de Memmi, que é unha persona moi culta, pois utiliza sempre referencias moi cultas, ou ben a música, ou incluso el mesmo, na súa expresión, pois chega, digamos, a facer descripcións que igual non son fáciles de traducir, pero que eu creo que non se deben eliminar. Nas traduccións en español e en portugués foron eliminadas. Eu, utilizando notas a pé de páxina, explico por que as conservo, porque eu creo que sería non manterse fiel ao que pretende decir o autor. E logo hai traductores, sobre todo en portugués, onde se nota máis, pois que consideran que o autor pois non fai suficiente énfase e entón pois permítense engadir frases que non aparecen no libro. Hai unha que me chamou moito a atención, na que o autor acaba un parágrafo dicindo algo así que como que hai que retomar o gosto polas tradicións desdeñadas, punto e aparte, non? Aí acaba. Pero o traductor portugués, por exemplo, parecelle que o autor
se quedou corto. Entón, el incluye unha palabra, bueno, é unha frase que é moi típica do portugués, que dire o bico prego, non? Que é, bueno, como quererse darlle a volta as cousas, é mudar o guión. Eso non aparece no libro en ningún sitio, e se non o pon o autor, non hai por que metelo. Sin embargo, aquí o traductor, pois, adórnase, non? E introduce isto. Incluso na traducción española tamén aparecen cousas dese estilo, non? Como, por exemplo, hai unha frase que di un pouco sádico. O traductor español parecelle que eso é insuficiente, dice, incluso un pouco sádico, non? Entón, eu creo que iso aí non, o sea, non procede, non? Eu, de feito, procurei ser estrictamente fiel ao texto e eliminar todo eso. Claro, aquí no galego hai unha gran tradición desta traducción creativa, que se nota sobre todo nas doblaxes, non? As cousas que se teñen feito aquí, mas iso ainda sendo dun idioma distinto, pero eu recordo aquela Dallas, aquela serie televisiva, non? O personaxe, aquel JR, hai nun momento, nunha deses episodios, que di, vai che boa, Vilaboa. Pero, bueno, pois, costa creer que eso dixera ese personaxe. Pero, bueno, nese intento de aproximar ao televidente a película, de facela próxima, pois, pásanse de frenada, non? E iso, digamos, que nesto, pois, eu, digamos, tratei de evitalo, non? Entón, hai cousas que a mí me sorprenderon, xa digo, e nese sentido pasei a outras persoas para que leran a traducción, porque incluso hai cousas difíciles de traducir. Hai unha expresión francesa que é un personaxe piloto, que está traducida sempre como personaxe piloto, non? Eso ten dúas interpretacións e as dúas son válidas. Unha, digamos, como un personaxe que é un prototipo, que é un arquetipo. Pero hai outra posibilidade de traducción, e iso eu, digamos, que coñecina a través precisamente dun vecino de traballa en teatro, que decía que esa expresión tamén se utilizaba para explicar cando un personaxe é o fío condutor de toda unha obra. Entón, aí a palabra piloto aparece como condutor, non? En fin, digamos que estatísticamente todo o mundo optou pola expresión personaxe piloto e dice, bueno, pois aí queda, non vou eu a modificala nin a introducir. Pero, bueno, eso con respecto á traducción. Eu non teño así moito máis que dicir. Se queredes podemos comentar calquera cousa que irades sobre o libro, sobre todo os que xa o coñecedes. Nada, ademais, moitas gracias pola vosa asistencia. Bon, entón, é a vez do público participar. Se alguén quixer formular algunha pregunta ou algunha observación. Que diferencia no discurso ves entre esta obra e a obra de Fanon? Bueno, é que Fanon é un libro político. Pero estamos falando entón de os condenados da terra. Sí, que é realmente a obra fundamental, non? Realmente é un análise da guerra de Arxelia, é un análise marxista. A obra de Fanon tuvo, digamos que é a obra máis coñecida do colonialismo, do anticolonialismo, non? De feito, era un libro de cabeceira de Che Guevara, a obra. Entón, tuvo un éxito e unha difusión moito máis grande. O caso de Memmi é distinto. Isto é realmente un estudio psicosocial, non? El
el é de formación filosófica, realmente, cando el comeza a traballar, o sea, a socioloxía como disciplina prácticamente non existía, non? E el se introduce nela, porque ele era profesor de filosofía, ainda que ele é un gran coñecedor da psicoanálise, non? A través de Gurvitch, bueno, que era un ruso que estaba en Francia, entón a partir deso el se introduce neso, pero o que realmente a súa carta de presentación é este libro, non? El é unha persona moi intuitiva, entón el di que non escreve nada que non teña unha base real. De feito, por exemplo, nesta disección que fai aquí dos tipos de colonizador, el fala que eso utilizou pois, os seus propios compañeiros de instituto, non? Entonces, el ve as súas reaccións. No caso do colonizado, pois a xente da súa infancia, non? Entón, el que é xudeo, pero bueno, é un xudeo laico, o pai era xudeo, pero a nai era bereber. El non falou francés hasta os 8 anos. Entón, el criouse na rúa con colonizados, pero el nunca se chegou a sentir colonizado, non? Entón, el trata de explicar, pois, por exemplo, un dos conceptos que non é só propio no caso do colonizado, que é o caso do auto-odio, non? Digamos, a negación, o amor polo colonizador, polo dominador, é o auto-odio, non? A maneira en que se oculta, pois... François non fala. Non estou falando de Memmi, non? Entón, realmente, el fai un cuadro psicolóxico, pero é un cuadro psicolóxico de todo un país, non? Entón, neste caso, nesta confrontación son dous protagonistas que están enlazados por unha relación que é a relación de colonialismo. El fala de situación de colonialismo, aí corrixo Sartre, di, non é unha situación, é un sistema, o colonialismo, non? Entón, el non pretende analizar, por exemplo, a estrutura económica, non? Eso sí, o fai Fanon, ten unha visión moito máis política. Hai hoxe xente que considera que habería que revisar toda a obra de Fanon porque a evolución do que foi Arxelia, non? O que el busca, o que el defende, o que el prevé, incluso na estrutura de clases que conforman o Frente de Liberación Nacional, ao final non se cumpriu, non? Toda esa volta marcha que hubo marcha atrás se debe a factores que non entraban no seu esquema. Curiosamente, hai un aspecto que a mí me parece que é interesante de Memmi, que é o dos valores refuxio. Os valores refuxio, claro, o colonizado aspira a ser integrado, a ser asimilado, a ser un máis, a desaparecer integrado e difuminado no que é a cultura dominante, pero é rexeitado, o sea, non é admitido. Entón, el replégase aos seus valores tradicionais, son os valores refuxio, fundamentalmente a familia e a religión, non? Ese é, curiosamente, un proceso que se está dando na actualidade na xente que está sendo reclutada polo yihadismo. Eso obsérvase hoxe en Europa como moitos rapaces que xa foron educados aquí con unha cultura, creíamos que occidental, que non son integrados dentro do sistema, inician unha marcha atrás, fanse religiosos que antes non o eran, e acaban incluso tomando as armas e chegando á inmolación e ao sacrificio en aras dunha idea, non? Iso sí que se nota e o explica ben Memmi, porque el, de alguma maneira, é profético. Cando el ve que ese colonizado non é aceitado, desexa, é rexeitado, e volve os seus valores, acábase volvendo finalmente contra o colonizador. Entón, hai un momento en que Francia mismo quixeran ter dado marcha atrás, non? Entón, cando se fala de
en fin, unha Francia de 100 millóns de habitantes daquela, non? Que non chegaban a tantos. Arxelia non tiña máis que 10. Aí é demasiado tarde, non? O proceso xa está desencadenado e realmente, claro, Arxelia é a única guerra de liberación nacional en África que podemos tomar como referencia. O resto, prácticamente, foi unha forma de resolver os problemas, porque en case todos os países, sobre todo nos subsaharianos, pero incluso o mesmo Túnez, que parecía un país moi occidentalizado, o que fixo o Occidente foi sustituir o modelo de explotación, ese modelo colonial, con todo o custo que tiña, con todo o doloroso que era, e que supuña ter ali un exército, pois resolveu uno facilmente transferindo esas competencias administrativas á burguesía nacional, que entón comeza a actuar de intermediaria, é a que explota, é a que utiliza a forza, é a que aplica o francés, por exemplo, no caso de todos estes países africanos. Eu fago algunha referencia aí concretamente o caso de Paul Senghor, porque me parece que é o caso máis claro, non? É o prototipo do colonizador que antes foi un colonizado, non? Que, bueno, son esas élites que foron preparadas en Europa para despois facerse cargo, non? Entón, eses retratos eu creo que son o que procura buscar Memmi. Memmi trata de definir como son, como van a actuar, o que sinten. De feito, o éxito desta obra radica en que el mesmo di, non? Que el non lles enseña nada aos que están loitando, non lles descubre nada. El o único que fai é, ao explicarlles o que eles son, é dar legitimidade á súa loita, aos seus sonos, ás súas reivindicacións, non? Xa digo, é un libro, el non volvería nunca a escribir unha cousa como esta, digamos que todo o posterior é moi inferior, non? No caso de Frantz Fanon, pois desgraciadamente morreu moi novo, non? Me parece que foi por leucemia e tal, e entón nos queda, digamos, o que podría ter escrito, porque eu sí creo que Fanon sí sería moi autocrítico con todo o proceso posterior da colonización. Hai que ter en conta, pois, no caso arxelino, porque ademais, digamos, que Arxelia é a referencia para todo, non? Foi a referencia, digamos, para a represión, digamos que foi o laboratorio da tortura, foi onde se entrenaron e se probaron todo o que despois se utilizou en Vietnam, todo o que se utilizou en Latinoamérica, os helicópteros, as torturas, todo eso foi probado en Arxelia. E foi ao mesmo tempo o lugar onde se puxeron a proba procesos que nunca se deran. Por exemplo, o árabe estaba erradicado totalmente de Arxelia. Únicamente se falaba o francés, quedaba o bereber na Camilia, como agora, e iso, bueno, pues daría incluso moitos enfrontamentos que hoxe, bueno, hoxe xa son reconocidos, non, os bereberes, porque hai aí unha poliglosia, son varios dialectos, tanto dentro dos bereberes como do árabe, pero fora erradicado. Cando se decide romper, porque esa sí que é unha ruptura, romper totalmente coa colonización, nos impoñemos o noso idioma, que é algo que a esquerda europea, por exemplo, non entende. Pero por que ides a enseñar matemáticas en árabe? Por que ides a enseñar química se este xa o francés, non? E non, porque este é o noso idioma. E non hai quen sepa árabe. Entón, hai que importar os profesores. E os profesores impórtanse de Exipto. E esos profesores, a maior parte deles, son irmáns musulmáns. E son os que, ao mesmo tempo que son profesores de árabe,
acaban introducindo, digamos, o islamismo e ese proceso de, despois dunha socialización, de reislamización, explícase un pouco a través dese proceso. Tanto é así que ganan as eleccións, o caso do CIS, e aí, bueno, pois xa teñen que intervir, incluso interven Europa apoiando, digamos, os militares para acabar con iso, non? E iso acaba nunha guerra moi cruenta, non se saben aínda os miles, pero pode ser que haxa máis de 400.000 mortos en esa guerra, e o problema sigue, digamos, máis ou menos latente. Vemos xa, digamos, todos os erros que cometeu Europa posteriormente, que agravaron todo o problema do Magreb e de todo o norte de África, non? Entón, eu creo que non son comparables os dous autores, non? Este realmente é un psicólogo social, non? Eu creo, e en cambio Fanon, sendo un psiquiatra, non? Pois realmente o que é un político, é un analista político. Entón, digamos que naqueles tempos eu creo que incluso nos gustaba máis, non? Claro, hai outro autor que é César Aimé, que realmente no seu discurso do colonialismo pois é unha das obras maestras de, digamos, sobre o colonialismo, non? En realidad, toda esta literatura foi esquecida. A literatura postcolonial, o sea, sobre todo a que trata do postcolonialismo, pois é reducida, prácticamente hai moi pouco, e o que encontras é todo pois en universidades latinoamericanas, incluso brasileiras, ou en autores que son literatos, non? Se casi hai que recurrir a veces para entender os problemas, digamos, destes grupos que se integran, por exemplo, en Gran Bretaña, non? Pois autores como Salman Rushdie, non? Que analizan, digamos, estas capas de población que nos definen como esos problemas que hai de integración, non? Pero, bueno, son dúas cousas que, aínda que traten o mesmo problema, o abordan con perspectivas desde ángulos moi distintos, non? Non sei se aclarei algo, pero... Sí, no, pero de todas maneiras é que eu estou pensando no libro de Fanon que chamase, só sei o nome en inglés, Black Skins, White Masks, no que basicamente, en plan, durante 3 capítulos fala, por exemplo, da relación do home negro coa muller blanca, do home negro co home branco, a da muller negra co home branco, etc. E cada capítulo é un análisis psicolóxico do self-hate, do auto-odio, por exemplo. O que pasa é que, digamos, o libro de referencia, no caso de Fanon, eu, por exemplo, ese libro non coñezo, é outro, o dos Condenados da Terra, que foi o que marcou, digamos, porque era un libro, era casi como despois, posteriormente, eran os libros de Martha Hanecker para os conceptos do marxismo e tal. Fran Fanon, porque a mí é curioso, porque este libro escrevese antes, pero se coñece despois, non? O sea, Fanon chega aquí gracias ao Fondo de Cultura Económica de México antes que Memmi, non? Pero, claro, hoxe, visto coa perspectiva actual, claro, hai cousas que moitas veces parecen insuficientes, non? Unha das cousas que, sobre todo, as feministas observan é que non aborda o problema da muller, non? Entón, a muller africana é a base sobre a que se sustenta todo o sistema económico africano, non? Pero, claro, tendo en conta o momento en que isto se escribe, que nos anos 57, pois, claro, hai no que contextualizar, porque, sei, o voto da muller en Suiza, pois non sei, dos anos 70, non sei, no ano 74. En Liechtenstein me parece que no ano 81, é dicir, que como europeos non podemos decir moito sobre
digamos, as insuficiencias moitas veces dun análise, non? Eu supoño que hoxe eso se abordaría de outra maneira, non? Porque aí sí a muller ten un papel fundamental, non? E explicaría moitas da permanencia, por exemplo, deses valores refugio dos que fala Memi, non? Pero, bueno, xa te digo, eu eso non che pode falar sobre ese libro porque non o coñezo. Pero, bueno, eu supoño Fanon coñeceu o libro de Memi, como coñeceu Senghor, que incluso escribe sobre el, pero Senghor acaba traicionando o seu propio país, non? O sea que cousa que curiosamente se ignora a maior parte. A min chamou a atención ver a cantidad de tesis doutorais que hai sobre Senghor, incluso en países como Cuba, que non, digamos, aquí pues, hasta se podría entender, e que esqueceran o papel que xogou na colonización do Senegal, non? O sea que... Sí. Bueno, se non hai ninguna... Mais algunha pregunta? Bueno, pois entón... Entón damos por encerrado o acto e convidamos o público a se aproximar dunha obra tan interesante como esta que nos traslada a un ótimo galego, o Claudio. Moi ben. Pois nada, moitas gracias.